E o cambio climático, penso que a Galicia vai dar moi boas oportunidades, porque temos boas terras moi productivas e con certa extensión. Temos un retraso, digamos, secular, económico e tal, pero contamos con unha superficie territorial e con un clima aseitado, non? Entón, o noso agro pode expansionarse, o noso forestal o mesmo, e o que necesitamos é transformación do forestal, que é do que docemos. Temos a Ence, Navia, na ría de Vigo, pero necesitamos transformar a madeira en algo tangible, non somente papel, móveis ou outro tipo de produtos que se poidan inseguir no mercado.